E Ana María Gómez González converteuse en Maruja Mallo. A vida dele é un pouco a identificación de arte e vida. Ela subordinou todo totalmente a súa arte, entón tivo unha vida un tanto peculiar, imos decir. Tuvo épocas que realmente non tiña casi recursos. Tivo que esperar aos 70 e tantos, que era cando empezou a ter importancia aquela vanguarda histórica española. Entón, hasta aí realmente estivo moi silenciada. Foi unha rompedora en arte. Neste 2025, 30 anos despois da súa morte, o Centro Botín e o Reina Sofía dedícanlle a maior retrospectiva que se lle fixo. Pódese ver en Santander e no outono en Madrid. En Galicia, ademais doutras mostras e homenaxes, no ano 1993, Maruja Mallo abriu as portas do CEGAC. Xa cando se inaugurou o Centro Galego de Arte Contemporánea, que se fixo unha antolóxica dela, pois xa tiña interés, pero cada vez ten máis, evidentemente. Maruja Mallo naceu en 1902 en Viveiro. Nos anos 20, con todas as dificultades que eso implicaba, pois foi a Madrid a estudiar a Bellas Artes, caiu nun círculo especial que eran aqueles homes da residencia de estudiantes. Xúntase con Dalí, Lorca, Buñuel, tivo romances con Rafael Alberti e Miguel Hernández. Ortega y Gasset abriulle a sala de exposicións, entón, pois, empezou unha traxectoria importantísima cara á vanguarda. Muller con cabra, ano 1927. Teno como un tesouro porque é o principio da vanguarda realmente. E ademais a Isa, ela decide que muller quere ser unha muller libre que atravesa o espacio de lado a lado. Este interés que ela demostrou sempre polo deporte, volves a ver neste outro cadro que isto xa é vanguarda pura. A Guerra Civil colle a Maruja Mallo en Galicia, escapa a Portugal e dalí a Bos Aires. Pareceme espléndido este cuadro, que o único que ela leva ao exilio cando marcha, fuxida para Argentina, deixa todo aquí e leva solamente este cuadro, que é a sorpresa do trigo. E pinta lembrando as redes mariñeiras galegas. Famosas as imaxes de Maruja Mallo con Neruda. Quedaría ela fascinada con todo o canto vía nas praias de Chile. Toda a súa vida é unha arte realmente. Volvería a España nos anos 60. Acabaría recoñecida como artista fundamental da nosa vanguarda. Un esquema, non? Dunha ola, dunha onda. A derradeira obra chamase protoesquema. Maruja Mallo, unha muller de Viveiro que barreu barreiras e acabou convertida nunha das pintoras máis importantes de todo o século XX.